Silencio absoluto para escutar o noso contacón. Vamos a ver o que sale daqui. David, por luces. A luz. Aí, Gabi, haz algo con esto. Teño unha carta que escribeu un neno que se chama Martiño aos Reis Magos. Imos recoller isto para que vexades ben, Nesta carta, Martiño dicíalle aos reis: queridos Reis Magos, quero que me traiades un tren cunha locomotora e 3 vagóns. O primeiro, vermello, o segundo, azul e o último, amarelo. Martiño imaginouse xogando co tren e inventou unha cantadela. O tren de Martiño, chu, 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 vai polo camiño, chu, chu, chu. Cando chegou a noite de Reis, díxolle súa nai: hoxe tes que te deitar ben cedo. Esta noite veñen os Reis Magos. Non, eu quero velos, fungou o neno. Os reis non entran na casa dos nenos que non están dormidos, espetoulle o pai. Ai, entón voume deitar cedo, aceptou o cativo. Antes de se deitar, Martiño deixou enriba da mesa 3 puñados de noces e 3 vasos de auga para os reis. E tamén encheu un caldeiro de auga para os camelos. Despois, meteuse na cama e acochouse entre as mantas pensando no tren, na locomotora e nos 3 vagóns. O primeiro de cor que? Vermello. O do medio? Azul. E o último? Amarelo. E pensando, dormiu. E dormindo, soñou. O tren de Martiño, Chu, chu, chu. vai polo camiño, Chu, chu, chu. outra vez. O Tren de Martiño, chu, chu, chu. vai polo camiño, Chu, chu, chu. no medio e medio da noite. O neno espertou coas ganas de mexar e escoitou unha voz que viña do tren. Aquí, ao debaixo da cama. Martiño estaba a piques de mexar por el.
porque lembraba o que lle dixera seu pai. Os reis non entran na casa dos nenos que non están dormidos. Pero o pobre do rapaz xa non aguantaba máis. Saltou da cama moi a modo e nas puntas dos pés foi ata o baño. Abriu a porta e con moito coidado levantou a tapa do váter. O mexo fixo ruído, moito ruído. Como facía? Pero máis ruído fixo a voz que tronou detrás dele. Ti, que faz aquí? É que tiña moitas ganas de mexar. Tatexou Martiño, sen se atrever a volver a cabeza. Cos olliños cheos de bágoa, Martiño correu para o seu cuarto e meteuse na cama. E pensando, dormiu. E dormindo, soñou que os reis lle deixaran unha morea de carbón negro, moi negro. Coas primeiras luces da mañá, Martiño abreu os ollos e saltou da cama e foi mirar se os reis lle trouxeran algo. Estaban as cascas das noces e tamén os vasos baleiros e tamén o caldeiro sen auga. Pero o tren non estaba. O neno mirou, buscou e rebuscou por toda a casa, pero non atopou nin rastro do tren. De súpeto, lembrou o que oíra pola noite. Onde lle deixamos o tren? Aquí, ou debaixo da cama. Martiño correu axiña ao seu cuarto, mirou debaixo da cama e viu algo negro, moi negro. Meteu o brazo e sacou a locomotora. Os 3 vagóns. O primeiro, vermello. O do medio, azul. E o último, amarelo. O último era un penico amarelo. Martiño colleu o cordel e foise pola casa adiante tirando do seu tren e cantarroxeando. O tren de Martiño vai polo camiño. O tren de Martiño vai polo camiño. O tren de Martiño vai polo camiño. E colorín colorado,